Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. E abrimos esta terceira e última parte deste Verán Verán, dende este parque situado ao lado da Praia da Panadeira en Sanxenxo. Antes de nada, lembrarlles o noso Facebook, tome boa nota, facebook.com/programa Verán Verán. E que mellor que iniciar esta terceira parte que falando de festa de gastronomía, concretamente da festa do pan de Ribadumia, unha festa que cumpre neste 2019 a súa maioría de idade, 18 anos, e que non nos perdemos dende o canal Rías Baixas.
Pois con esa montaxe musical nos quedamos e o único que lle desexamos dende este canal Rías Baixas é que esa festa do pan de riba Dumia continue cumprindo así de ben moitos anos máis. E nos seguimos agora con máis festas. Falamos da Feira Medieval de Ferrol, unha cita que non se perdeu a nosa compañeira Lorena Rodríguez de Televisión de Ferrol. Vexa. Festa medieval rachada. Praza Bella y sus aledaños han retrocedido en el tiempo para convertirse en el escenario de caballeros y grandes señores feudales. Los artesanos de cuero y vidrio se entremezclan con bufones y faunos en una algarabía de fuego y además de magia. Esto es una feria de largo recorrido que tiene cada día a más de 10 visitantes, que además cuenta con una inmensa programación de actividades para todos los gustos y para todas las edades. Sin duda, el preludio ideal para la gran fiesta que se avecina aquí en Ferrol, la semana entera, que será de fiestas. Y por cierto, ya es hora de sacar la espada y luchar en las justas que se avecinan. Cuenta la leyenda que Ferrol vive su feria medieval como el gran acontecimiento tradicional que es, donde la ciudad brilla y las terrazas y cafeterías están a rebosar, en una suerte de antesala de las fiestas de verano que resulta de lo más concurrida y animada. Ferrol Bello acoge una travesía por la cual el jueves acuesta medieval y a los 3 días amanece de vuelta en el siglo XXI. Travesía que lo convierte por unos días en el corazón fiestero de la urbe naval. Otro de los grandes atractivos recae en el espectáculo pirotécnico titulado A Caterna dos Diaños, una actuación de teatro callejero a cargo de la Asociación Trabaleguas, responsable de buena parte de las actividades de la feria. Una representación aderezada con fuego a raudales. Y bueno, ayer por la tarde hubo muchísima gente. Siempre hay mucha gente en esta feria medieval. Sí, este es un mercado que además presta, porque al ser todo lo que es la zona antigua, queda lo que es muy lindo, muy lindo. Sí, además, este año no va a hacer tanto calor como el pasado y la gente, la verdad que mira, ahora como podréis ver, hay bastante gentecilla, sí, sí. En una edición más, miles de vecinos y visitantes se dejan caer por la zona, con la excusa de recorrer el centenar de paradas que van desde la artesanía hasta la gastronomía, tomando el entorno de la Plaza Bella, la Alameda del Carbón y San Francisco como escenarios de feroces justas y ardientes batallas. ¿Ha habido que justiciar a mucha gente hoy o no? Aquí poca, aquí parece que se portan bien. Se portan bien. Por eso vengo del ganado. Bueno, y los caballeros, el portugués, ¿qué tal va el día de momento? Muito bem, vai muito bem aqui em Ferrol, é sítio muito formoso, que me gusta muito vir aqui a Ferrol e comer o marisco daqui da Ría de Ferrol. Bajo un sol de clemencia hay que tener mucha sangre medieval en las venas para meterse en el personaje, disfrutando y haciendo disfrutar. Es eso, las 3 capas de ropa que llevamos, la tercera sería el cuero, el galor, el peso de las espadas y bueno, siempre el directo, ¿no? Siempre a veces el público puede dar un poquito de cosa, un poco de nervios, pero se va manejando. La feria medieval ha acabado, pero ha sido el prólogo de lo que está por venir, el inicio de las fiestas de verano a lo largo de toda una semana. Ferrol, ¡Fuerza! ¡Y al Palenque! Pois con esa forza de Ferrol nos quedamos. Moitísimas grazas a nosa compañeira de Televisión de Ferrol por esta reportaxe e nos abrimos a nosa última entrevista deste verán, dende este parque situado aquí ao lado da Praia da Panadeira. Imos a falar de humor e de algo de ciencia, teño entendido tamén. Osvaldo Digón, humorista, moi boa tarde. Moi boa tarde. E actor tamén. Como estás? Como está marchando o teu verán? Contanos, a ver. Perfectísimo. En maquillaxe me dixeron, vouche quitar un pouquiño as ojeras que tes para que non se te vexa tan cansado. Un verán loquísimo. Loco, pero loco de traballo, loco de saídas, loco de que? Mira, eu no verán, gracias a Dios, podo descansar. O pouco que podo descansar aproveito e vou pois eso, fago praia, gústame bucear, aproveito para xogar ao pádel, que normalmente non podo, pero despois preparo proxectos. A mí me encanta coller o verán para coller proxectos para de cara ao vender a tempada, así que preparando proxectos e xogando pádel e buceando, imagínate como estou con estas ojeras. E bueno, que decir de Galicia das noites. Bueno, pois contanos un pouquiño, a ver que proxectos estás preparando, contanos un pouco, Osvaldo. Pois mira, empezamos a gravar a próxima tempada do programa de Malo Será, programa de humor que se emite os mércoles na Televisión de Galicia, que vamos, esta sería a terceira tempada, estamos, ilusionadísimos por volver aos concellos de Galicia e levar o humor e o espectáculo teatral
que é un formato moi bonito de levar esa esencia do teatro á televisión, que se vive cos espectadores e que a xente ali no mesmo espazo, pero que despois se transmite tamén á televisión, aos espectadores que están nas súas casas, así que é moi bonito. Por iso te ia preguntar, non, como se vive, non, esa tele, no teatro, en directo? É estresante, é moi estresante. O equipo, te conta que o equipo se compón de máis de 60 persoas que se desplazan aos espazos, porque vai produción, como que soides aquí, que tedes un montón de despliegue montado, todo isto para metelo nun teatro cas maquilladores, vestiarios, os actores, que a veces que somos actores, somos 6 en elenco, pero despois van un montón de actores invitados, o traballo co público, de todo o que se fai nun plato de televisión se leva pa ali pa o teatro, e despois a resposta é increíble. E detrás, o que pasa detrás é ese estrés entre cambiar de sketch, porque é casi inmediato, o sea, os ensaios facemos para que non haya paróns nos teatros e a xente non se aburra, este ali pensando no que pasa mentras non hai un sketch, é casi continuo, entón facemos casi unha función de teatro que despois se emite na televisión, entón é estresante. Bueno, falamos desa función de teatro, comezará a finais deste mes de agosto, por onde ides a ir, por esa... Pois, mira, estemos máis ou interesanos menos... máis a Rías Baixas, bueno, ainda que se nos ven toda Galicia este verán, pero estaríamos en Pontevedra, Cangas, creo que si nos toca por aquí, por la zona. E logo polas zonas altas? Despois polas zonas altas, pois estaríamos Ferrol, así que recorde Ferrol, pois... Bueno, non pasa nada. Ferrol. Si non, como é algo que se anuncia, non? Mira, eu son da Coruña e a Coruña non vamos, é o único que podo dicir. Non ides a la Coru? A la Coru non, a la Coru non vamos, de momento non. Bueno, falamos deses proxectos. Sí. Malo será, pero contame máis, ademais de isto malo será, que outros proxectos temos ao longo deste verán na túa mente? Pois mira, ao longo da miña mente, neste verán estou preparando con Xurxo Mariño, divulgador científico, vamos, para min é un nivel top, e para a xente que se dedica a esta profesión tamén, preparando un proxecto de divulgación científica sobre como obtendo un coñecemento científico e tendo coñecemento científico un mínimo, unha aprecia máis a beleza das cousas, porque as entende moito máis, non somente a través da poesía, nin renegando desa parte poética, metafórica das cousas, senón que un cando descubre que hai un coñecemento estructural das cousas, atopa moita máis beleza, polo menos máis inquietude personal. E iso que queremos presentar no Naucas, en Bilbao, no Naucas deste ano, e no Passion for Knowledge en Donosti, en setembro e en outubro. Entón estamos aí preparando aí con Xurxo, que leva o peso científico da charla, e a parte do espectáculo que estamos preparando xuntas. Entón, isto nese proxecto. E a parte escribindo novo texto... Ciencia, humor, contame un poquinho, como se vai a combinar, non? Como esa combinación? Pois é unha combinación moi divertida. O texto chamase Carbón. Podo che dicir que a través dunha pedra que nin sequera che regalan nos coleccionables estos de minerales, colecciona tus minerales, non che regalan, porque é fea, como se pode atopar beleza a través de aí. Entón, nesa conxunción é onde está o humor e a ciencia, e cando un divulgador científico que ten que ser conectar ca xente, pois atopa o humor, e o humor é unha ferramenta maravillosa para poder comunicalo. Cando tenemos a estrea, non, de ese... Pois en Bilbao, será en Bilbao no mes de setembro, e despois seguramente xiraremos por Galicia, claro, vamos, con moitas ganas. Vamos para a Terriña e de Sabino, non? A Terriña, por suposto, e aquí estaremos, vamos, encantadísimos de vir, vamos, pensamos vir. Estamos preparando aquí pretiño, na Illa de Arousa estamos, o sea que aquí temos que vir, vamos. Osvaldo, preguntarche un poquinho os monólogos, como están marchando? Tes algo aí na túa mente? De momento están un poquinho parados porque estás que non paras como malo será e con este outro proxecto? Escribo sempre. O meu espectáculo que se chama Anecdoloxía, que estou levando, que está na rede, a anecdoloxía é un conxunto de anécdotas e un sempre atopa anécdotas en cada momento da vida que pasa. Entón, se velas co ollo do sentido do humor e darlle unha volta de tuerca ás cousas, pois é o meu día a día, prácticamente. Entón, escribir, e despois, cando te chaman e tes os proxectos para facer, ou actuacións en algúns sitios, pois temos bastantes datas, gracias a Dios. Tocamos madeira, non sei canta madeira hai aquí. Bueno, aquí temos algo, mira, aquí no centro. Estamos madeira, claro que sí. Bueno, Osvaldo, preguntarche un poquinho, como te sentas ti a decir, vou a escribir un monólogo? Tes que te lo día, tes que... Non sei, como escribe un monólogo? Pois, primeiro poñerse. Primeiro, eu son moi metódico, eu son de levantarme de cedo, xa poñerme a traballar. Cafeciño a traballar. Non sei quen dicía que lo de que a inspiración que me pille traballando, non? Eso de que estás de estar traballando, estar poñéndote diante de escribindo artigos ou escribindo cousas. E aí é cando chega, non? Chega a inspiración a partir de aí. Despois as ferramentas que utilizas para contar as historias teñen que ter unha estructura de narrativa. Dicía Cándido Pazó que somos de historias tabernarias, e como me gusta contar historias de tabernas, as historias que teñen uns protagonistas, uns personaxes e que se enrolan, pero calquer cousa vale para contar iso. Hai que ter o día para escribir
escribir ou non hai que ter o día? Non, hai que ter o día teñen que ser todos, vamos, hai que facelos. Dende o principio da mañá ata a noite, hai que facelo o día. Non queda de outra. Non queda outra, e iso é divertido tamén, iso bonito. E arriba, no momento de poñerte enriba dun escenario, digo, hai días que imagino que terás días mellores, días peores, ou días que non me apetece nada agora mismo subirme un escenario, facer este monólogo, non teño ganas ningunhas, pero pese a iso tes que facelo. Como se cambia o chip, non? É máxico, é unha situación máxica, verdad? Estás a mellor que che doi o corpo por todos lados, que non hai medicamento que che cure, nin o cabezón, nin o rodillil forte, nin nada, non hai nada que... E subes o escenario e a máxia do público a que che fai dicir, ostras, por vos, e te olvidas absolutamente de todo o que che pase, estás para eles e por eles, polo público que che vai ver, ou pola xente que te ve das súas casas ou pola xente que te vai ver en directo. Osvaldo, preguntarche por anécdotas, o mellor algunha anécdota que lembres ti con especial agarimo, non sei se hai algunha ou non, pode ser en teatro, pode ser en Malo Será, pode ser en... Anécdotas nos teñen pasado moitísimas, pero a que siga que máis recordo de anécdota que podo contar e que me gusta, co meu pai, que tiven que leválo unha vez ao aeroporto, e cando pasou polo arco, olvidouse de quitar o cinturón que levaba posto, e pitou, e o guardia de seguridade que estaba enfrente, puxen as mans así, para que se abrira, e o meu pai, que é un tipo moi cariñoso, deu un abrazo. Abrazouno directamente. Entón, eso me fai pouco, porque tive que levar o meu pai a facer unha viaxe, foi a anécdota así que máis recordo de viaxar. En riba dun escenario teñamos pasado moitísimas, imagínate con Marcos Pereiro, con Federico Pérez, con Lucía Veiga, con Marta, é imposible que non che pasen cousas divertidas. E algún momento de tensión, algún momento que non o pasaras tan ben, que dixeras, non sei, quedarte en blanco, non saber por onde sair? Pásame antes de subir ao escenario a interpretar, é o momento no que máis nervioso estou, é o momento no que, porque non é nerviosismo de non saber o que vas facer, nada, é desa incertidumbre de como se responderá nese momento, como responderá o público que ti contas, se fusa empatía, que ti queres conseguir funcionará ou non, é incertidumbre, entón ese nervio ten que existir sempre, entón hai que estar ese momento de tensión. Unha vez que estás no escenario hai 1000 recursos para salir e funcionan, cando pasas ben funciona sempre todo, é divertido. Osvaldo, se alguén que non che coñecera nada che preguntara como te describirías, que dirías de ti mesmo? Como é Osvaldo? Pois evidentemente son guapo, atractivo, un home do século XXI. Son unha persoa afable, intelixente e sobre todo modesta. Perfecto. Pareceme estupenda esa descripción que fixeches de ti mesmo. Falamos agora de proxectos que che gustarían levar a cabo, non sei, este de divulgación científica, imagino que será algo que che gustou e xa o vas a levar. Hai algo que teñas aí que digas, pois encantaría facer este papel ou facer esta outra cousa, algo? A min teño como actor en series de televisión a ficción, o mundo do audiovisual. Estou comenzando agora e me encanta, me apasiona, así que se calquer director me está vendo en calquera das que, por favor... Aquí, a túa cámara, aquí a Nacho Limetre. Nacho, vamos, estou a vosa disposición. Pero tamén co tema de improvisación teatral, que é unha das cousas que moita xente non coñece, e a mí me levo xa 10 anos facendo improvisación teatral, é salirse en guión cos compañeros a facer... A mí parece dificilísimo, Osvaldo, iso. Estás convidadísima a vir a calquer día a improvisar con nós. É a creación de historias improvisadas a partir das pautas que dá o público. Investigando sobre ese tema, estamos facendo un espectáculo cos xéneros, estilos cinematográficos e literarios, escenas con esa esencia deses estilos, western, ciencia ficción, etcétera, cine fantástico, chegar a facer historias que se xurden no momento, son momentos únicos e irrepetibles, e o público participa nas premisas que dan cabo a que os actores fagamos esas improvisacións. Non é o primeiro que se nos mete na cabeza, senón que é xenerar historias que teñen un contido que sexen interesantes e atractivas para o público. Entón estou totalmente metido nesa historia e gustaríame moito seguir facendo así. Osvaldo, xa para rematar, todos aqueles que queran coñecer a túa andaina, por onde vas a estar? Por onde te podemos seguir? A ver. Pois mira, a semana que ven estaríamos no Castelo Conta, que é do pueblo de... Digo, pero a través das redes sociais, a través das redes sociais, en Twitter, en Facebook, Osvaldo Digón, Osvaldo con W, iso sí, Osvaldo con W, sí. W, miña nai é moi valiente, nunca fixo unha copia de seguridade na vida e puxome Osvaldo con W, sendo de San Román de Cervantes dos Ancares. Osvaldo Digón con W, Digón con D, Digón é dali, da zona dos Ancares. Entón, a partir de aí, no Facebook, Twitter, Instagram, son o único Osvaldo Digón que existe nas redes sociais con W, seguramente. Perfecto, Osvaldo, pois imos a brindar con un dos nosos patrocinadores, con Martín Codas, imos a brindar polo verán que nos queda por diante, pero antes despedimos xa este verán, non temos tempo para máis, quedan con os artistas da semana, con María Elena Sosa, sexan moi felices, e lembren que voltamos a vindir a semana con máis e mellor. Un placer, Osvaldo. Igualmente.
Estoy mirando atrás y puedo ver mi vida entera y sé que estoy en paz, pues la vivía a mi manera. Crecí sin derrochar, logré abrazar el mundo todo y más, 1000 sueños más, viví a mi modo. Dolor no conocí y recibí compensaciones. Seguí sin vacilar, logré vencer las decepciones. Mi plan jamás falló y me mostró 1001 recodos y más y mucho más, viví a mi modo. Esa fui yo que arremetí hasta el azar y quise perseguir. Si me oculté, si me arriesgué, lo que perdí no lo lloré, porque viví, siempre viví a mi manera. Amé, también sufrí y compartí caminos largos. Perdí y rescaté, mas no guardé tiempos amargos. Jamás me arrepentí si amando di todos mis sueños. Lloré, si reí, fue a mi manera. Me pueden decir o criticar si yo aprendí a renunciar, si hay que morir y hay que pasar, nada dejé sin entregar, porque viví, siempre viví a mi manera. Nada dejé sin entregar, porque viví, siempre viví a mi Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo.
Cando escolles o noso peixe, o noso marisco, moves a nosa xente. Moves os nosos mariñeiros e as nosas mariscadoras. Moves as nosas bateas, as nosas lonxas e os nosos barcos. Moves a nosa industria, a nosa gastronomía e, sobre todo, moves a nosa economía. Cando mercas os nosos peixes e mariscos, moves Galicia. O mar que nos move. Xunta de Galicia.